Imos coa información deportiva. O Club Deportivo Boiro e o Puebla Fútbol Club arrancarán unha nova tempada na preferente norte. Os boirense recibirán o paio Saco en Barraña e os da Pobra do Caramiñal visitarán o Arteixo. Logo da tempada pasada tan atípica por mor da pandemia, o fútbol barbanzá vai collendo forma e o Boiro e o Puebla darán o pistoletazo de saída á campaña do subgrupo A da preferente norte. O primeiro en facelo serán os pobrenses, coa súa visita a Ponte dos Brozos para enfrontarse a un dos sempre favoritos como é o Atlético Arteixo. O partido disputarase o domingo ás 12 da mañá, onde o Puebla Fútbol Club tentará arrancar con tres puntos que o fagan manter as boas sensacións transmitidas na pretempada. Un pouco máis tarde, o domingo ás 6, Barraña será escenario do debut ligueiro do Club Deportivo Boiro, que recibirá ao sempre combativo Paiosaco. Os boirenses veñen de facer unha pretempada case perfecta que remataron cunha remontada contra a Céltiga. Ademais das recoñecidas fichaxes de Diego Fernández, Suso Martínez ou Javi Domingo, o xuvenil Mario Regueiro está a ser unha das caras máis sorprendentes deste novo C de Boiro. Os de Luis Carro buscarán esta tempada loitar por un ascenso que o ano pasado selle se lles esbarou entre as mans na última xornada contra o Sofán.